E vamos a falar un pouco do Plan Xeral de Ordenación Urbana da Estrada. Ese é o motivo da rolda de prensa. Eu creo que, bueno, o primeiro consideración que temos que facer desde o noso grupo é de que é imposible con estes plazos que establece o Goberno pois coñecer o Plan Xeral de Ordenación que plantea o actual Goberno da Estrada, porque non lo presentaron fai unha semana e nos poñen xa unha comisión miércoles para dictaminar, para levar ao pleno, o cual que veña deste alcalde que se queixaba de que nós non facíamos comisións e fixemos unhas cuantas e desde logo antes de levar o proxecto ao pleno pois se fixeron exposicións ao público, alegacións, comisións para ver as alegacións e comisións para dictaminar ao largo de meses e meses. Claro que agora se nos pida que en unha semana fagamos unha valoración do plan, eu creo que é un pouco que non queiramos enterarnos do plan, tanto os componentes da corporación como os veciños, eso é evidente. Nos parece que son unhas prisas excesivas para un documento tan importante e que aí pois o alcalde se está equivocando gravemente. Pero bueno, como quen convoca e ten a competencia os plenos e comisións e o alcalde, pois non nos queda máis remedio que adaptarnos pois aos tempos que nos marca. Pero que quede clara a nosa protesta enérgica, que desde logo nos parece un tema o suficientemente importante como para tomarse as cousas con un pouquiño máis de calma e de cabeza. Por outro lado, e co pouco tempo que tuvemos, sí que pudemos comprobar que evidentemente hai cambios importantes no plan xeral. O primeiro que teño que dicir é que unha das argumentacións que facía o alcalde fai un ano para adaptar o plan á nova modificación da lei do solo é que isto iba a beneficiar tremendamente o rural. Bueno, pois así por encima, sin facer un estudio detallado núcleo por núcleo, pois vemos que non é certo, que eso non é así, senón todo o contrario, que hai unha reducción importante de solo de núcleo rural e que, polo tanto, se cae tan manida argumentación de que adaptar iba a ser moi beneficioso para o rural. Nos entendemos que non é así e non sei que dirá a asociación aquela famosa que propiciara o Partido Popular e que defendeu no seu momento que esta adaptación pois que iba a aumentar o solo urbanizable nos núcleos rurales e creemos que foi pois o contrario. Polo tanto, é unha argumentación que agora mismo pois queda claro que non era certa. E tamén vemos cambios moi importantes no que é o casco urbano. Hai cambios de solo urbanizable, de solo urbano que pasa a urbanizable, e hai cambios de calificación de solo, claro. Bueno, os informes técnicos que se nos presentan por parte de intervención de Secretaría e de Secretaría de Información e por parte do arquitecto, pois dicen que non hai cambios sustanciales. Bueno, nós vemos xa, por o que respecta aos informes, algúns cambios sustanciales. Primeiro, cambio sustancial. Non informa o técnico de urbanismo. Non sei por qué. Pero non se explica, ou non se explicou nadie, por que o técnico de urbanismo non informa o plan cando había informado ao anterior. E non informa o secretario. Quizá que as prisas por sacalo tan rápido sea mentras está de vacacións, que creo que acabou o 19 de diciembre o 12 de diciembre. Entón, quizá que estén aí as prisas. O que xa nós non nos explicamos, e non sabemos por qué, non pode informar o secretario Plan Xeral,
e non pode informar o técnico de urbanismo o plan xeral. Eso é algo que tendrá que explicarse para que o poidan entender todos os veciños. E, polo tanto, xa vemos que hai un cambio sustancial en canto aos informes. Evidentemente, para nós, sería moito máis creíble os informes técnicos dos técnicos que teñen que informar, que inventarse informes técnicos de técnicos que distan moito de ser especialistas no tema. Polo tanto, entenderíamos que sería moi bo para a seguridade xurídica do plan que informase o técnico de urbanismo e que informase o secretario titular do Concello da Estrada este plan, que ademais sabemos que se ofreceu a informalo. É dicir, que non o está informando non porque el non queira informalo, senón porque se buscou a maneira de que non informase. Pois eso, baixo o noso punto de vista, é que algo pasa. Algo pasa co informe do secretario e algo pasa co informe do técnico de urbanismo que non poden aportarse. Entón, claro, salir dicindo informes favorables dos técnicos municipais, pero de que técnicos municipales estamos falando? Desde logo non os que tiñan que facer o informe. Bueno, por que digo isto? Digo isto porque nos que vemos que este é un momento especialmente dramático para o urbanismo estradense, con unha sentencia que tuvo unhas normas transitorias, que meten en aplicación de novo unhas normas do ano 78, que isto pode levar lugar a que se soliciten indemnizacións por parte de propietarios de solo, que é urxente aprobar o plan xeral. Entendemos que non se pode aprobar un plan xeral con esta inseguridade xurídica. Non somos conscientes, e supoño que tamén o alcalde, de que vai haber recursos. Este plan vai a ser recurrido tan pronto sexa aprobado. E nos parece que é unha temeridade tirar adiante con un plan que sabes que se vai a ser recurrido e cunha debilidade nos informes técnicos que o poñen ao borde do precipicio. Polo tanto, eu creo que nos podemos meter por querer apurar demasiado en un camiño de difícil salida. Porque se enzarza nun proceso judicial todo isto, pois os prexuicios para a estrada serían tremendos. E é evidente que ningún plan está libre de que poida ser recurrido. Pero para eso nos pedimos que haxa seguridade xurídica. Para eso nos pedimos que os informes xurídicos sean irrebatibles. E por eso nos pedimos que informe o técnico de urbanismo e o secretario titular do Concello da Estrada, que son os que teñen que informar. E cando non informan é porque algo está pasando. Por lo tanto, nós vamos a ir a esa comisión, pero consideramos que son excesivas prisas. Nos pensamos que para sacar o plan con seguridade xurídica total, o que debía facer o alcalde era solicitar os informes técnicos oportunos que lle den o plan un camiño tranquilo para seguir tramitando. Nos parece que isto é apresurado, atropellado e nos vai a levar a unha situación peor da que xa estamos. Por lo tanto, nós, baixo a nosa apreciación, consideramos que hai cambios moi importantes e que vai a ser difícil que este plan teña seguridade xurídica se non se fai unha nova exposición ao público. Os veciños que alegaron o plan, alegaron un plan distinto a este, con outras calificacións de solo, con outras delimitacións de núcleos. Por lo tanto, é absolutamente imposible que ahora este plan pode salir adiante sin unha nova exposición ao público. E nós creemos que aí é onde está o problema. E nós creemos que o problema precisamente de que non informe o técnico de urbanismo nin o secretario do Concello é que consideran que o plan non pode salir adiante tal e como está. Os recursos están anunciados. Non nos van a coller
nas redes sociales que o plan vai a ser recurrido. Xa digo, eu creo que é unha temeridade seguir para adiante con este plan en estas condicións. Independentemente de que teñamos urgencia en sacalo, independentemente de que se poida estar máis ou menos de acordo con un modelo, é evidente que si hai cambios que van a permitir recursos que están anunciados, non debemos seguir así, debemos de volver a falar ca oposición con tranquilidade en este tema e debemos de pedir os informes que hai que pedilos. O plan debe de ir á Xunta con informes suficientemente contundentes para que non poida ser tumbado nun recurso. E nós pensamos que nestas circunstancias o 100% de posibilidades é de que o plan este se empantane nunha loita legal e que, polo tanto, nos encontremos aí con unhas normas moitos máis sanos dos que serían deseables. Vamos a ver, pode haber moitos motivos, pero nós sabemos que o secretario se ofreceu a informalo por escrito. Eso dixo o secretario por escrito, presentado no registro do Concello. Dixo que estaba disposto a retrasar as vacacións para informar o plan. Cando o secretario está disposto a informar o plan e non se quere que o informe o secretario, conclusión é que o informe do secretario ten que decir algo que non convén. E eu, claro, podo entender ao alcalde, se saca este plan a exposición ao público, pois evidentemente vai ter moitos problemas, pero problemas que el fomentou no seu día. Cando era oposición, e decía que había que modificalo para ganar edificabilidade nos núcleos rurales, e agora se ve, e os veciños van a ver que se reduceu drásticamente e que xa non se pode construir nada nos núcleos rurales porque as parcelas que están nos núcleos están xa afectadas e construídas. E iso tendría que explicar yo a todos aqueles que el lle dixo que isto era jauja, que modificar, que adaptar o plan á nova lei do solo, que isto que era jauja. Meteuse por ese camiño que agora ten unha difícil salida. Por lo tanto, non entendemos por que non hai informe do técnico de urbanismo que hubo na anterior tramitación, o informe do técnico de urbanismo, como parece razonable, nin hai informe do secretario titular. E eu, o informe que se presenta, pois non quero falar del. Vamos a ser correctos, pero eso, que non é o informe que debería de estar. E entonces, eu creo que se o alcalde non pide o informe do secretario, terá que explicar por que non pide o informe do secretario. Está claro que non pola voluntad do secretario. O motivo ten que ser outro. Eu creo que iso é evidente, non? Se non sirve o informe do secretario, que é o técnico máis cualificado para informar calquer cuestión no Concello, Cuerpo Nacional de funcionarios do Estado, é que hai algún problema. É que ten que haber algún problema de legalidade para que non sirva o informe do secretario. Esa é a conclusión a que vai a chegar non o noso grupo, sino todos os veciños da Estrada, que vexan perxudicados os seus intereses e que podan interpoñer un recurso. Estánlle dicindo aos veciños da Estrada que algo pasa co informe de secretaría. Entón, poñerlo bastante fácil a quen queira recurrir este plan. Nos entendemos que iso é así e que, polo tanto, deberíamos de reflexionar un pouquiño. Porque, non sei, pero este camiño penso que nos leva por moi malos derroteros e se verá co tempo se o alcalde non trata de corregir un pouquiño a deriva que colleu con este tema do plan xeral. Eu creo que este secretismo e esta rapidez non son as máis adecuadas en este momento con todos os líos que ten o urbanismo da Estrada encima da mesa. Eu creo que é o momento do consenso, de falar con todo o mundo, de chegar a un acordo con todo o mundo, de tratar de evitar na maioría do posible os recursos e de darlle unha seguridade xurídica ao plan que é evidente que en este momento non ten. Pouco vale mandar un plan á Xunta que quede paralizado inmediatamente.
porque, además de presentar recurso, pódese pedir a suspensión cautelar da aplicación. Imaginadevos que pasaría si eso ocurre. Que un xuez pois lle dé a razón a un propietario e paralice cautelarmente o plan hasta que se resolva o tema. É dicir, que eu creo que esta inseguridade xurídica é nefasta e que nos vai a levar a malos sitios. E, como dixen antes, é dicir, non estou dicindo eu que vai haber recursos e que é público e notorio, porque nas redes sociales estás anunciando.